Somos máis de 700 mulleres que traballamos no cultivo do mexillón. Algunhas de nós empezamos axudando aos nosos pais e avós cando éramos cativas. Outras comezamos de cero neste sector que nos era alleo, pero agora xa é parte de nós. O noso é un cultivo sustentable, é unha actividade rendible que dá traballo a moitas familias. O noso é un cultivo tradicional e totalmente natural que respeta o entorno. As bateas forman parte da nosa paisaxe, e como dependemos da natureza temos que respetala, e dar exemplo coidándoa e realizando as mellores prácticas, para que mañá tamén os nosos fillos e fillas poidan seguir vivindo deste cultivo, deste mar.